Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos falar moito de viño porque está a piques de comezar unha nova edición da Festa do Albariño de Cambados e tamén porque non nos queremos perder ningunha das propostas enoturísticas que nos ofrecen dende a adega Martín Kodax. Ademais, na primeira parte do programa imos falar de matemáticas, de ciencia e do mundo do mar cunha científica con Marta Cousido, que é investigadora do Instituto Español de Oceanografía e que ata ten un retrato seu no Paseo da Fama do seu municipio, no Concello de Barro. Todo isto, como sempre, con moitísimas festas e moitísimos eventos dos que falar. Imos estar, por exemplo, no Carme, na Illa da Arousa, na Festa do Viño de Meaño ou na Feira Medieval de Noia. Todo isto e moito máis de contado aquí no Verán Verán. Benvidos e benvidas. Pois comezamos este Verán Verán con eventos, falando dese concerto a medias, podemos dicir, que ofreceu Juan Luis Guerra aquí neste Concello de Sanxenxo. E que aos 40 minutos do arranque do espectáculo, a chuvia e o vento levaron a organización a decidir a suspensión do show para enfado e decepción de moitos dos asistentes. Segundo explicaron, consideraron que as condicións meteorolóxicas adversas presentaban un risco real para a seguridade do público e do equipo técnico e artístico. O propio artista dominicano difundiu nos últimos días un comunicado lamentando esta decisión. Ademais, informaba que a produtora do concerto vai devolver as entradas ao público, unhas 15.000 persoas que asistiron a esta actuación, a este concerto frustrado de Juan Luis Guerra en Sanxenxo, onde, puideron gozar dunha parte do espectáculo, pero quedaron sen ese remate onde o dominicano pois ia ofrecer algúns dos seus éxitos máis míticos. A chuvia tamén estivo presente na Feira Medieval de Noia, que así todo pechou de novo unha edición máis que multitudinaria. Un cento de postos deronlle forma a unha feira medieval e na vila houbo ao longo das xornadas diferentes propostas de música, de pasarrúas e de distinta animación. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Hola Dani, hola amigos de Verán Verán. Estamos aquí en Noia, na Feria Medieval, na famosa Feria Medieval. Imos dar unha volta a ver si merece a pena, tanto como din, vir aquí, a famosa Feria Medieval. Que hai para ver hoxe? Que podemos ver? Pois podes ver, esta é a zona das comidas, onde tes crepes, onde tes empanadas, bizcoitos, e despois tes a zona máis para arriba artesanal, de queixos, o sea, hoxe a aldea, hoxe e mañán, a aldea é un espectáculo. Estupendamente. Estalo pasando moi ben. A verdad que sí. Es de aquí de Noia? Nacido en Noia. Bueno, pero ves todos os anos a feira? Pois sí. Bueno, pois eso está ben. Verdad? E ti, que tal o estás pasando, Valeria? Ben. Sí? Sí. Moi ben, acabamos de chegar, pero bueno, vimos todos os anos, somos de aquí de Noia, vimos todos os anos, o sea que contentos. Moi ben. Sodes veciños de aquí de Noia? Sí, somos veciños. E cal é o mellor día para vir aquí?
Home, onte estaba máis a xente de Noia, que era viernes, e hoxe ven máis a xente de fora. Co tempo así, pois, hoxe vai a haber xente. Hoxe é o mellor día. A cantidade de postos, o ambiente... Creo que o mellor está por vir agora pola tarde, non? A min o que máis me gusta son os postos de artesanía, que vamos agora para ir velos, e tamén pola tarde, non, a xuntanza cos amigos. Pasacalles, despois tedes para os nenos, hai atraccións para os nenos, hai marionetas, hai arlequíns, hai de todo. O sea, que hoxe pasados ben aquí. Temos unha exhibición de cetrería, unha exhibición de bo, onde vamos a facer pois, esa representación da cetrería na época medieval. Por iso estamos aquí hoxe en esta feira de Noia. Vamos a voar algunhas aves das que se voaban antiguamente na época medieval. Antes era un arte ancestral, ¿no? que solamente os condes e os altos cargos se dedicaban a isto, ¿no? A facer cacerías coa cetrería. E vamos a facer esa representación con varios tipos de aves, cada unha con uns exercicios diferentes. Aquí seguimos no Verán Verán e nos vindeiros minutos imos falar de matemáticas, de ciencia e de mar. Igual pensan vostedes que unha cousa non ten que ver coa outra, pero a nosa seguinte convidada vai nos explicar todo moi ben. Ela é Marta Cousido, que tal? Moi boas. Bueno, Marta, ti és investigadora do Centro Oceanográfico de Vigo do Instituto Español de Oceanografía, especializada en estatística, temos moito do que falar nos vindeiros minutos, e ademais és veciña do Concello de Barro, que iso tamén é un dato moi importante. Bueno, para que nos poidamos ir situando, Marta, contanos un pouquiño en que consiste o teu traballo. O meu traballo consiste en avaliar a situación de conservación dos recursos pesqueiros, é dicir, dos peixes que se pescan no mar, para poder xestionalos de forma sostible. Para iso empregamos modelos matemáticos que nos permiten estudar a evolución das poboacións de peixes ao largo dos anos pasados e tamén predecir o futuro desas poboacións de peixes dependendo das estrategias de xestión que utilicemos no futuro, é dicir, dependendo de se pescamos máis ou menos, ou de se pescamos peixes máis grandes ou peixes máis pequenos. É dicir, en resumo, como decía, son matemática e doutora en estatística, e o objetivo é empregar estas ferramentas para poder cuidar o mar, para poder cuidar os recursos pesqueiros. Bueno, pois imos ir afondando un pouquiño máis en todo isto, porque moita información así de golpíos, que claro, non somos do sector, pois claro, tenemos ainda moitas preguntas para formularche, pero se te parece un pouquiño ata o principio, non? Como se chega ata aquí, porque supoño que de pequena, lóxicamente, o teu eran as matemáticas, as ciencias, pero en que momento todo iso se cruza co sector do mar? Efectivamente, dende nena me gustaban as matemáticas, as vía como se foran un xogo con números, e cando chegou o momento de elegir unha titulación universitaria, decanteime polas matemáticas, e tras facer a miña tese doutoral en estatística foi cando o mar e as matemáticas se cruzaron, xurdiu a oportunidade de incorporarme ao Instituto Español de Oceanografía e motivoume moito a posibilidade de poder empregar todos os coñecementos de estatística en matemáticas nalgo que ten unha utilidade realmente importante tanto para a sociedade, porque a pesca é un motor económico importante, como tamén para a sostenibilidade dos recursos pesqueiros. Creo que son dous obxectivos realmente importantes e que me motivaron a incorporarme ao Instituto Español de Oceanografía. E centrándonos precisamente nese traballo, bueno, xa non lo comentabas antes, que é iso de modelado matemático? É complexo de explicar a ver se podemos explicar para que entenda a xente dende a casa. Pero quizáis diría que é unha ferramenta que o que nos permite pois é describir o comportamento dun sistema. A través de ecuacións e de fórmulas matemáticas describimos o comportamento dun sistema. Neste caso describimos o comportamento das poboacións de peixes no mar. A través desas ecuacións, desas fórmulas, describimos como se comportan as poboacións de peixes no mar.
E iso pois permítenos, como indicaba anteriormente, tanto comprender como foi a evolución pasada dos recursos pesqueiros. Para iso basámonos nos datos que recollemos, nutren eses modelos para poder explicar o pasado da poboación de peixes, e logo tamén eses modelos nos permiten predecir o que vai a pasar no futuro, é dicir, comprender o que xa sucedeu, o que está a suceder e o que sucederá no futuro en base á información que recollemos. Precisamente, que tipo de datos, que tipo de información recolledes? Realmente estes modelos matemáticos nútrense de unha amplia variedade de tipos de datos, pero supoñamos que nos centramos nunha poboación de peixes específica, por exemplo, digamos a pescada, a merluza. Entón, para esa poboación podemos ter, por exemplo, as capturas que as embarcacións pesqueiras realizaron ao largo do ano, é dicir, cantas toneladas de esa poboación de peixes capturaron as embarcacións pesqueiras ao largo do ano. Tamén temos o esforzo asociado, é dicir, para esas capturas eles realizaron un esforzo pesqueiro que se pode medir, por exemplo, en lances de pesca, duración dos lances. Todo iso é moi importante porque nos dá unha idea da abundancia desa poboación de peixes, non? Logo tamén hai capturas, das capturas que se realizan, hai certos exemplares que se toman como mostra e se analizan en máis detalle. Por exemplo, se toman medidas da talla do peixe, do seu peso, o cal tamén é moi importante porque podemos detectar, por exemplo, peixes que están tendo un peso demasiado baixo. E logo hai outras mostras que se levan ao laboratorio e se analizan en maior detalle aínda, e aí podese incluso saber a idade do exemplar ou o seu grado de madurez, é dicir, se estaba listo para reproducirse ou non. E logo tamén temos outra fonte de datos que son os datos ambientais. Aí tamén temos información de, por exemplo, temperatura da auga ou salinidade da auga. Estes son quizáis os principais, non? Entre outros datos. Queria te preguntar como se recollen estes datos, polo que nos estás contando, unha parte son en base a precisamente a información que vos facilita, non? Por exemplo, quen se dedica a pesca, non? E tamén outros son extraídos, entendo polo que nos estás contando, por vos mesmos, non? Que tedes que facer, digamos, traballo de campo, traballo de mar neste caso, para recoller esa información, non? Efectivamente, hai como dúas formas principais de obter eses datos, esa información que nutre os nosos modelos matemáticos. Unha delas son as campañas científicas ou oceanográficas, nas que un equipo de científicos sai ao mar en barco, fai capturas e desas capturas pois sai toda a información que mencionábamos antes. Pero tamén temos a outra fonte de información que son os datos que nos comparten as propias embarcacións pesqueiras da súa actividade. Tamén obtemos datos gracias á colaboración dos pescadores. Entón temos estas dúas vías de obter a información. Realmente no meu caso é certo que eu non saio ao mar a recoller os datos dentro dos equipos de investigación, cada científico ten, digamos, a súa tarefa, e no meu caso eu centrome sobre todo en analizar matemática e estatísticamente esa información e sacarlle o máximo proveito a eses datos que recollen os compañeiros. Tamén mencionar que con respecto a análise en laboratorio, pois eses datos, esas peixes que se capturan no mar nas campañas oceanográficas, pois algúns deles pois analízanse en máis detalle, como decíamos anteriormente, para saber, por exemplo, a idade ou o grado de madurez, analízanse en laboratorio ou incluso a veces nos propios laboratorios que hai no barco oceanográfico que sai a campaña. En o caso do Centro Oceanográfico de Vigo, bueno, un poquinho cal é a vosa zona de traballo, onde recolledes estes datos? Non sei se toda a costa galega, se ibades aínda máis alá nas distintas zonas onde tamén traballan os nosos mariñeiros? Efectivamente, o sea, vamos moito máis alá. Realmente o Instituto Español de Oceanografía avalía recursos pesqueiros nunha área xeográfica moi grande, Atlántico Nororiental, Atlántico Centro-Oriental, Mediterráneo, aguas internacionais afastadas, realmente amplia a zona xeográfica, pero no meu caso céntrome en estudar recursos pesqueiros que se encontran na costa galega, costa portuguesa e mar Cantábrico. En concreto, son a coordinadora da avaliación da merluza, da pescada, nesta área xeográfica, e tamén colaboro estritamente coa avaliación do linguado nesta área xeográfica. Bueno, pois agora xa temos eses datos, xa temos feitas esas recollidas de datos. Contanos agora como é o seguinte paso, a seguinte fase, como se lle dá forma, non, a esas estatísticas sobre as que vos traballades.
Unha vez que temos esos datos, o que se fai é construir modelos matemáticos, esas ecuacións, esas fórmulas que permiten describir o comportamento da poboación de peixes en base aos datos que recollemos. Eses datos que mencionamos anteriormente pois permítenos construir esas ecuacións matemáticas que describen a evolución da poboación de peixes, pois como nacen, como crecen, como se reproducen, que tasas de mortalidade teñen, tanto por pesca como por mortalidade natural debida a outras condicións. E iso é o que é o modelado matemático, non? É dicir, unhas ecuacións, unhas fórmulas que describen como se comporta a poboación de peixes en base a toda a información que recollemos. Ese modelado matemático permite explicar tanto como foi o pasado da poboación de peixes, como foi a evolución ao longo dos anos, como tamén facer prediccións de como será o futuro dependendo da estrategia de xestión que empreguemos. O que decíamos antes, se pescamos máis ou menos, se pescamos peixes máis grandes ou peixes máis pequenos, como vai a racionar esa poboación a esa estrategia de xestión. É interesante este punto porque iso permite nos detectar que estrategias de xestión podemos utilizar para unha pesca sostible, é dicir, para pescar ese recurso pesqueiro sin dañalo, ou sin poñelo en risco, digamos. É dicir, elaborades esas estatísticas, pero tamén a partir de aí, o vosso traballo non queda aí porque tamén, polo que nos estás contando, elaborades unhas conclusións, non, sobre a realidade pesqueira, non? No propio centro, non? Efectivamente, a partir deste análise matemático de todos os datos recollidos, ese modelado, o que podemos facer é extraer conclusións acerca de o grado de explotación desa poboación de peixes, é dicir, se encontra sobreexplotada ou se está nun bo estado de conservación, e non só iso, sino que tamén podemos extraer conclusións acerca de cales deberían de ser as capturas futuras para unha pesca sostible, as capturas para os vindeiros anos. Ese debería de ser, por así decirlo, as máximas capturas permitidas nos seguintes anos. En concreto, iso é o que trasladamos ás administracións encargadas de regular a pesca, unha recomendación científica de canto deberían de ser como máximo as capturas desa especie ou desa poboación de peixes nos próximos anos. Eles, en base a este consello científico, pues establecen ese límite legal de capturas máximas permitidas. Claro, porque, digamos, a última fase do vosso traballo sería trasladar todo isto á administración e logo a administración tomar decisións en función desta información obxectiva que despois sirva para aplicar ao sector pesqueiro, non? Na procura precisamente desa sostibilidade, non? Exacto, eso é exactamente o que se fai nese punto final, pois toman o noso consello científico, a nosa recomendación científica de capturas máximas permitidas e a partir de aí pois elabórase o que se coñece como capturas totais permitidas para as especies, para as diferentes especies. E grazas a isto, decía, podes alertar, por exemplo, a administración competente sobre unha sobreexplotación en determinada especie que se tome unha medida en concreto. Non sei se vos fa moito caso neste sentido, se é unha información que realmente se ten en conta a quen lle corresponde logo tomar esas decisións. Sí, efectivamente, unha das nosas tarefas é detectar se algunha poboación de peixes se encontra en un estado de sobreexplotación, é dicir, se os datos e os modelos matemáticos nos indican que a abundancia desa poboación de peixes está a decrecer de forma importante, hai que tomar medidas. Claro. É dicir, necesitamos diseñar unha estrategia de xestión que nos permita recuperar esa poboación a niveis sostibles. Efectivamente, pois iso sí que se traslada tamén ás administracións encargadas e sí que se ten en conta o Consello Científico para levar a cabo a recuperación das poboacións cando se encontren en risco. Na parte negativa esta sobreexplotación tamén supoño que terá a parte positiva, non? Os datos que sempre nos alegran de ver especies que se están recuperando ou ver como poboacións, non, de determinadas especies están medrando ou comezan a recuperarse e comezan a gañar o seu propio terreno, non? Tamén iso o podemos extraer, non, de todos estes datos. Sí, efectivamente, o modelado matemático non só se permite ver un estado de sobreexplotación, sino que en xeral podes ver como é a evolución das poboacións de peixes ao largo dos anos. Entón, podes ver nesa evolución, efectivamente, se está a dar unha recuperación ou se esa poboación está aumentando a súa abundancia ao largo dos anos. En xeral, o que nos permite ver como é a evolución da poboación de peixes e detectar tanto sobreexplotacións como tamén recuperacións desas poboacións de peixes. Un traballo, en definitiva, que procurades a sostibilidade, pero claro, falase tanto agora de sobrepesca, de explotamento de recursos. Non sei se a sostibilidade no mar é un obxectivo alcanzable nestes momentos co modelo actual que temos ou se deberíamos ter máis en conta, non, esa información coa que vos traballades.
Efectivamente, falase moito de sobreexplotación, de esgotamento, pero tamén é certo que cada vez temos máis coñecemento científico, máis ferramentas e máis conciencia social e política que eu creo que nos vai axudar a facer as cousas mellor. E sí creo que a sostenibilidade é un obxectivo alcanzable, pero tamén creo que necesita do compromiso de todos, do sector pesqueiro, das administracións, dos científicos e da sociedade en xeral. E, por suposto, o coñecemento que xeramos os científicos debe terse en conta porque é unha base sólida que nos axuda a tomar decisións axeitadas acerca da xestión dos recursos pesqueiros agora e no futuro. Mira, estás falando moito nos últimos anos deste incremento das temperaturas. Aquí, por exemplo, en Canal Rías Baixas, nos informativos, é un asunto que tratamos habitualmente. Supoño que tamén no resto de televisións colaboradoras pois falarán tamén do incremento das temperaturas na ría de Vigo, na ría de Ferrol, na ría de Ares, un asunto que, dende logo, ocupa o espazo tamén, por exemplo, na nosa televisión e que preocupa ao sector, aos ecoloxistas e, por suposto, tamén ás persoas que viven do mar. Non sei se neste sentido estades traballando tamén dende o voso centro con esta cuestión, con esta problemática do incremento das temperaturas, se manexades datos para ver se efectivamente esas comparativas demostran o que parece que está acontecendo nas nosas rías. Efectivamente, o aumento da temperatura da auga é realmente preocupante. Estamos a traballar no estudo desta situación. Xa se están a ver os efectos sobre os recursos pesqueiros. Hai poboacións de peixes que cambian de zona debido ao aumento da temperatura. Outras poboacións de peixes que incluso cambian a época na que se reproducen debido ao aumento da temperatura da auga. En outros casos, incluso lles está afectando o crecemento. Realmente se están vendo os efectos desta situación. Nos, no noso equipo de investigación, recentemente fixemos un estudo para a pescada, para a merluza na costa ibérica atlántica, na cal vimos cales son os efectos do aumento da temperatura sobre o comportamento da merluza. E vese como está a adiantar a súa época, digamos, a súa reproducción debido ao aumento da temperatura. Reprodúcense a tallas máis pequenas. E tamén con este modelado matemático pudemos intentar predecir como será o comportamento futuro da merluza baixo diferentes escenarios de cambio climático, baixo diferentes escenarios de aumento de temperatura. Tamén pudemos ver nesa situación cal é o funcionamento de diferentes estrategias de xestión, o cal é importante porque permítenos como adiantarnos e tomar decisións axeitadas neste contexto de cambio climático. E neste contexto, claro, as rías tamén son un espazo moi sensible porque teñen unhas características moi particulares, son un espazo moi sensible a este tipo de cambios e outras moitas cuestións como contaminación, como tamén os alivios de auga doce, pero centrándonos no incremento das temperaturas, por exemplo, non sei se nos temos que preocupar polo futuro da biodiversidade tan rica que temos nas nosas rías. Pois sí que é preocupante a situación, tanto polo que decías do aumento da temperatura da auga, como por tamén a frecuencia de choivas torrenciais que fan logo que se abran presas, que polo tanto disminúa a salinidade da auga. Todo isto está a afectar sobre todo ao marisco que temos nas rías baixas. Cada vez hai menos marisco e o que hai lle costa moito máis crecer. De feito, recentemente, fai como 2 días, compañeros da Universidade de Vigo estaban en prensa local, se pode buscar esta noticia, falando deste tema. Habían realizado estudos nas Rías Baixas con diferentes especies de marisco e estaban a mostrar esta preocupación acerca da situación, da pouca cantidade que hai e dos problemas que se encontran no crecemento das especies. Bueno, pois xa coñecemos un poquinho mellor o teu traballo, xa superamos, digamos, a parte máis seria e máis rigorosamente científica da entrevista, pero dicía ao comezo que Marta é veciña de Barro, e isto non é unha cuestión menor, porque podemos dicir, Marta, que ti és como unha veciña ilustre deste municipio, deste concello de Barro, porque fuches incluída na Galería de Mulleres na Ciencia de Barro. Contanos como viviches ese recoñecemento. Foi un recoñecemento moi especial, porque sempre é bonito que valoren o teu traballo, por suposto, pero é especial cando o valoran dende o concello no que naceches e medraches.
E ademais, contanos, porque tedes un retrato, non? Fixeronche un retrato artista tamén do Concello de Barro, Aroa Autón, o sea que estás ali inmortalizada, podemos dicilo, neste paseo da fama do Concello de Barro, non? Sí, están preparando efectivamente un cadro que formará parte da Galería de Mulleres de Barro xunto coas premiadas de edicións anteriores. Bueno, e ese recoñecemento tivo lugar xa no pasado mes de febreiro, que cando se celebra o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Poñéndonos un poquinho serios de novo, segue habendo desigualdades pois neste ámbito da ciencia entre homes e mulleres, segue a ser tamén un territorio máis dominado polo home? É certo que cada vez hai máis mulleres traballando e estudando no ámbito da ciencia, pero necesitamos continuar o camiño e necesitamos que pase o tempo para que esas xeracións novas nas que hai máis mulleres cheguen realmente a postos de maior responsabilidade. Isto é algo que comenzamos a ver, pois, por exemplo, actualmente a dirección tanto do Consello Superior de Investigacións Científicas, do CSIC, como do IEO, do Instituto Español de Oceanografía, están nas mans de dúas mulleres. Bueno, e con este exemplo, non? Con este recoñecemento, non sei se che gustaría que tamén servises un poquinho de inspiración, non? Quizáis para esas nenas que, como a ti, non? Lles gustaba a matemática, lles gustaba as ciencias, que eran un xogo, non? Como nos comentabas antes, si este exemplo, si este recoñecemento no Concello de Barro, che gustaría que servise para algo máis, non? Para inspirar tamén a quizáis outras nenas e mozas do Concello de Barro a tamén querer dedicarse a todo isto. Efectivamente, encantaríame que fora un exemplo inspirador para outras rapazas. De feito, só participar en actividades de divulgación en colexios, donde explico un pouco a que me dedico a día de hoxe, intentando pois eso, motivar as novas generacións a que persigan os seus soños. Que lles diría? Diríalles que realmente confíen en si mesmas, que sigan o que realmente lles gusta. Eu creo que o último consello sería que ninguén limite os seus obxectivos. Oye, como esa resposta cando vas a centros educativos, como a resposta, bueno, da rapazada en xeral e das nenas tamén en concreto, que tal levan iso das matemáticas e a ciencia? Pois eu creo que é moi interesante porque ven como algo moi distinto ao que se esperan das matemáticas, non? Porque a veces as vemos como algo moi abstracto, non acabamos de ver como se utilizan de verdade na realidade certas partes das matemáticas, non? Entón, recordo, por exemplo, nunha das últimas charlas que dei nun dos colexios, que un dos nenos me dixo: pero mira, os logaritmos de verdade que os utilizas no teu traballo para cuidar os recursos pesqueiros? Porque están explicando logaritmos, eu non lle vexo que se vayan a utilizar para nada. E dicen, pois sí, efectivamente, utilizanse logaritmos tamén. Entón, eu creo que lles desperta interese porque é como unha faceta das matemáticas que non se esperan para nada. Bueno, pois xa me avisarás cando haxa outra desas charlas, porque eu que sempre fui, bueno, non vou dicir negado, pero que as matemáticas non eran o que máis me gustaba e as ciencias tampouco, pois apúntome a seguinte charla nun cole. Foi un placer, Marta, coñecer un pouco máis todo este traballo, intenso traballo e de tanta utilidade pois para un dos motores, non? Dos motores que temos en Galicia, tanto dende o punto de vista económico como natural e como patrimonial, podemos dicir que son os nosos mares e o noso sector mariñeiro. Un placer, como digo, se te parece rematamos a entrevista pois brindando polo teu traballo. Moitísimas grazas. Grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos agora ata Vilagarcía, unha edición do Atlantic Fest tamén pasada por auga. Parte dos concertos si se celebraron malia as condicións meteorolóxicas. León Benavente, Los Planetas e Primal Screen desafiaron a chuvia e fixeron vibrar os asistentes. Zahara, a última en subir ao escenario sábado, foi tamén a encargada de despedir por este ano o recinto na Praia da Concha. Na última xornada do festival, a organización decidiu trasladar a sesión vermú a interior. Celebrouse no Auditorio Municipal de Vilagarcía. Deste xeito, pechouse unha nova edición do Atlantic Fest que trouxe ata Vilagarcía a outros nomes propios do panorama musical como Lori Meyers, Luz Futuro, Cristalino ou Slow Div.
Milleiros e milleiros de persoas nas festas do Carme da Illa da Arousa Vilenteira botouse á rúa para render homenaxe á patroa do mar. Un dos momentos máis agardados e, dende logo, o máis emotivo foi esa procesión polo mar na que participaron máis de 300 embarcacións. Nosa Señora do Mar, ai do mar Nosa Señora, ai do mar Nosa Señora, saiu hoxe a mariscar co pescador mar afora. É bonito, unha cousa é velo dende afora, e outra cousa é levar encima túa. É bonito ver, facelo. A ver, isto xa ven de anos atrás, de cando se iba a Mili. A raíz de eso xa quedou para facer todos os anos. Xa é un hábito de todos os anos. Ai, todos os anos vos vestides así? Correcto. Na branca lancha na seira. É a festa do Carmen e como tal pois temos que ir máis ou menos de marinos. De marinos? É a costumbre. E a guitarra? Bueno, somos aficionados e temos preparada unha canción aí que se compuxo especialmente para a Virgen. E que sinto un mariñeiro vivir aquí a festa do Carmen? Hombre, moito, moito. Tanto é que se pode a piel de galiñeira, igual a hora pose o vello de punta todo. Isto é de toda a vida, non? Leva na man unha flor, no manto ni os luceiros. La historia de Gijón. ¿Es la primera vez que viene? La primera vez, hijo. Yo soy de Lugo, de Casterveras de Lea, pero es la primera vez que venimos aquí, sí. Estamos de vacaciones. ¿Nunca estuvieron entonces en la...? No, aquí nunca, no, es la primera vez. De Ourense. De Ourense? Sí. Moito visitante aí hoxe na illa, por que será? Pues será porque é un día especial. Ten familia mariñeira? No, nada. Devota da Virxen do Carme? É a primeira vez que o vemos, é con moita ilusión de velo. Yo de Barcelona. ¿De Barcelona? ¿De Barcelona a la Illa de Arousa? Pues sí, aparte de que tengo raíces por aquí en Galicia, pues es la primera vez que vengo, que no sé cómo funciona esto. Faro que guías as barcas da ría. Os mariñeiros e as mariñeiras, pois, lévalo no corazón porque vivimos o mar. Como ven a canción que cantamos nós, sempre pensamos en ti, cando as cousas se complican. Entonces, é unha emoción moi grande e disfrutamos deste día. Tócame máis que no corazón. É do que vivo, é do que tal, normal que estea... que me toque o corazón. Que toque, sí, verdad? Sí. Salve Virxe do Carme, patroa dos mariñeiros. Oye, que me dixeron que eras o máis novo en portear a Virxe. Sí, a verdade é que para mí é un orgullo poder levar a Virxe do Carme da Illa de Arousa. Sempre quixen desde pequeno, gustoume moito o tema da procesión. Son unha familia bastante religiosa, a verdade. A miña abuela levábame á misa de pequeno. Gústame moito, a verdade. Genial, todo genial, maravilloso, espectacular, sí. Emocionada? Sí. Moito? Sí. Moi ben, a verdade. Ao ser o primeiro ano, moi ben. Aquí é o primeiro ano, Sí, para mí sí. E que? Emocionaste, non te emocionaste? Sí, bastante. Mariñeiro jubilado. Mariñeiro jubilado? E xa viñe 25 anos levando cando era mozo e agora que jubilín levo cates e non paro hasta que morra. Danos forza no noso andar. Orgulloso principalmente de toda esta xente que está aquí, que aportou este Carmen. Son maravillosos, merecen o mundo inteiro. Se consolo dos que ven. Pois sí, está ben, mas hai bastante empeño este ano, bastante. Por aquí a señora, que tal? Como levamos o viaxe? Moi ben, a min encántame, faíame moita ilusión vir no barco que leva a Virgen, é moi emocionante. Que tal, Pablo, disfrutando o viaxe? Sí, claro, como todos os anos. Que mellor maneira que pasar o sábado que en barco, verdad? Home, claro, e sin duda neste, que é o mellor de todos. Por que? Por que dices eso? Home, o barco da Virxen, non todo o mundo pode disfrutalo aquí. Ti tamén eres familia de mariñeiros? Sí, eu sí, de toda a vida. Entonces, enamorada da Virxen do Carme. Sempre. Moi bonito, moi bonito. Emocionada, que a procesión. Claro. Sí, moi emocionada, é precioso. Guía sempre os nosos pasos cara ao Señor e os seus fieleiros. Bueno,
Bueno, pois estamos xa na conta atrás pro arranque dunha das festas máis emblemáticas que temos aquí en Galicia. Como non, estamos a falar do Albariño de Cambados, unha festa que vai comezar o vindeiro 30 de agosto, atraendo, como sempre, a milleiros e milleiros de visitantes ata este concello. Imos falar deste gran evento nos vindeiros minutos aquí no programa, no Verán Verán, con Ramón Huidobro, secretario xeral da Denominación de Orixe Rías Baixas. Que tal, Ramón? Moi boas, benvido Verán Verán. Bueno, xa decía eu, non? Ese gran evento que temos en Cambados, esa festa do Albariño, se che parece, falamos de contado de todo o que hai preparado para este 2025, pero antes, se mo permites, quixera arrancar pois tratando outro asunto que tamén está de moitísima actualidade, que tamén afecta ou pode afectar a Denominación de Orixe Rías Baixas, como son eses aranceis, esa ameaza arancelaria dos Estados Unidos, a iniciativa do presidente estadounidense, de Donald Trump. Segundo di o presidente dos Estados Unidos, no caso de Europa van entrar en vigor o vindeiro 1 de agosto. Non sei dende a de Rías Baixas como estades enfrontando esta situación, esta cuestión dos aranceis. Bueno, vamos a ver, a día de hoy ya hay un arancel impuesto, hay una tasa impositiva de un 10%. Esto desde el mes de enero, en el que bueno, pues el señor Trump toma, o el presidente Trump toma posesión de su cargo, hasta el día de hoy, pues hemos pasado por distintos altibajos. Pues unas veces fue un 25, otras veces fue un 200, luego se quedaba en el 10, ahora estamos hablando del 30, etcétera, etcétera. Entonces, yo sería cauto y esperaría hasta la fecha concreta a ver qué es lo que va a pasar de verdad. En cualquier caso, la Denominación de Origen Rías Baixas ya sufrió el problema de los aranceles en el primer mandato de Trump, en el año 2019, por la problemática que surgió pues, entre las compañías aeronáuticas americanas y europeas, tanto Boeing como Airbus. Esto pues surgió un enfrentamiento y entonces pues ese enfrentamiento al final acabó pagándolo el mundo del vino con un arancel a un código arancelario concreto que afectaba a vinos de menos de 13 grados de volumen alcohólico y en envases menores de 3 litros. Con lo cual le daba de lleno a la Denominación de Origen Rías Baixas. En aquel momento hablábamos de un 25% y hablábamos de gramos únicos. Yo creo que los afectados éramos el aceite y el vino, y los afectados éramos 4 países: Reino Unido, Francia, España y Alemania. Con lo cual Italia se quedó fuera, Portugal se quedó fuera, muchos de los vinos españoles, italianos, portugueses, alemanes, franceses, etcétera, se quedaron fuera y nos afectó a unos pocos y era un arancel de un 25%, y esta denominación de origen lo afrontó solo, en un momento en el que nosotros estábamos creciendo, en el cual teníamos un posicionamiento de fuerza y en el cual bueno, pues llevamos una inversión de años en ese mercado. Tuvimos la gran suerte de que en el 2021 esos aranceles revirtieron, la cosa volvió otra vez a sus cauces y hoy volvemos otra vez a las andadas. Hablamos de un 20%, sí que es cierto que afecta ya a todos los mercados o a todos los países, sí que es cierto que afecta a todos los códigos arancelarios, con lo cual, hombre, digamos, mal de muchos, consuelo de tontos, pero claro, sí que en este caso ya no nos encontramos o no nos vemos tan solos. Y además, a mayores, estamos viendo cómo las distintas administraciones están tomando partido y están intentando pues, apoyar a los diferentes sectores en esta medida impositiva, que creemos que es una medida desproporcionada desde todos los puntos de vista, ¿no? ¿Qué le pedimos nosotros a la Unión Europea? Pues que siga negociando. Por supuesto, que aguante hasta el último momento, que siga peleando en Europa pues, o en Estados Unidos con los interlocutores que sean, pues lo que sea para buscar una solución pactada, que sea una solución favorable para todo el sector. Y evidentemente yo creo que en esas contrapartidas sabemos, en esas contrapartidas ya está recogido el Bourbon y ya están recogidos los vinos importados de Estados Unidos, y le pediríamos también, o le hemos pedido, que por favor los elimine de esas, si quieres, contramedidas, ¿no? ¿Por qué? Porque lo que no estamos buscando son represalias. Entonces, ¿en qué medida nos puede afectar a nosotros esta decisión? Pues evidentemente pues va a tener una repercusión importante. Augurades unha contracción, ¿no? Sí, en ese mercado, ¿no? Yo no sé si al final va a ser una contracción este año, probablemente no la notemos, porque lo que se está haciendo
es que los importadores ahora están comprando vino, con lo cual están intentando hacer frente pues, a las demandas de este año, pero por supuesto llegará el 2026, 2027, y entonces ahí sí que habrá contracciones. ¿De cuánto va a ser esa contracción? Pues miren, el 2019 fue de un 10%. Nosotros ahora mismo no sabemos si la subida es un 20%, pues bueno, podemos zafar. Si es de un 30% ya la situación es más complicada, ¿no? Entonces, bueno, vamos a ser cautos, vamos a confiar en que esas negociaciones sigan hacia adelante y que impere la cordura. Bueno, pues en todo caso estaremos pendentes, non a ver que pasa finalmente ese 1 de agosto que en principio a data na que entrarían en vigor eses aranceis por parte dos Estados Unidos, tamén como sempre aquí en Canal Rías Baixas, pois moi pegadiños ao sector vitivinícola e moi pendentes tamén do sector do viño de Rías Baixas, tamén o contaremos aquí en Canal Rías Baixas que pasa finalmente. En todo caso, esa ameaza arancelaria cae no medio da festa do Albariño de Cambados, que como dicía no comezo da entrevista arranca o día 30 de xullo. Quería che preguntar un poquinho pois por esta edición número 73 xa desta festa tan emblemática non só aquí en Rías Baixas, senón de toda Galicia, e un pouquiño que supón para a denominación Rías Baixas participar neste gran evento. Bueno, nosotros incluso más que participamos, impulsar este gran evento. O sea, somos parte activa de todo este proyecto, ¿no? O sea que yo creo que es una fiesta que tiene como, por así decirlo, 4 aspectos. Hay un aspecto, si queremos llamarlo, pues más lúdico, que es esa distribución de los stands en el Paseo de la Calzada, 42 casetas, 45 bodegas exponiendo durante 3 días y luego pues esa rotación de personas que se acercan al mundo del vino, muchísimos jóvenes, cada vez hay más personas venidas de fuera de Galicia y ya estamos detectando desde los últimos años muchos extranjeros. Con lo cual, para nosotros, desde ese punto de vista, es un acto promocional y un acto promocional importante, con una participación destacada de bodegas, con lo cual, bueno, pues y además tenemos bodegas de todas las subzonas, o sea, vamos a tener bodegas del Rosal, vamos a tener bodegas del Condado exponiendo, bodegas de Lulla, bodegas de la zona también de Sotomayor y, por supuesto, bodegas del Sanlés. Y además, con todas las tipologías y las categorías de vinos, blancos, tintos, vamos a tener espumosos, vinos con crianza, etcétera, etcétera. Cualquier persona que se acerque hasta allí va a poder disfrutar de un ambiente pues, muy juvenil, un ambiente desenfadado y sobre todo del vino, ¿no? Hay otro aspecto que si queremos es como más profesional, que es acercarnos al túnel del vino. El túnel del vino está pensado por el Consejo Regulador como una localización o un lugar, pues si queremos, separado de lo que es el Paseo de la Calzada, para que aquellos profesionales o aquellas personas que quieran aprender un poco más del mundo del vino, de los vinos de Rías Baixas, pues tengan la oportunidad de hacerlo en un ambiente pues más relajado, más sosegado. Ya no tenemos charangas, ya no tenemos tanto ruido, sino que ya pues es en la Conservera o en el Palacio Expositivo, Peña, ¿no? Efectivamente, Salón Peña. Allí vamos a tener este año 188 referencias de vinos, pertenecientes a 88 bodegas. El año pasado, si no recuerdo mal, fueron 177 vinos, con lo cual pues seguimos creciendo en esa apuesta de las bodegas por dar a conocer todas sus elaboraciones. Creo que va a ser un abanico amplísimo de elaboraciones de vinos de Rías Baixas, con lo cual todas aquellas personas que quieran formarse en vinos de esta denominación, creo que es el momento y que es el lugar apropiado. Además, pues la dirección correrá a cargo de sommeliers, de profesionales, pues que te pueden orientar hacia dónde tienes que ir, qué es lo que quieres probar, el porqué de una cosa o de outra, ¿no? Mira, se te parece, imos por partes, centrámonos primeiro no Paseo da Calzada, onde van estar esas 45 adegas. Supoño que moita xente, moitos van repetir, porque hai moitísima xente, milleiros e milleiros de persoas, e moitos repiten ano tras ano, pero, claro, outros virán quizáis este ano por primeira vez e preguntaránse, bueno, como funciona, non, esa dinámica, os prezos, bueno, como é, se hai homoxeneidade nos prezos, hai de entrada un prezo mínimo, non, iso sí, e logo hai certa liberdade nas distintas casetas en función tamén dos viños, ¿no? Bueno, vamos a ver, ahí tienes la opción o bien de consumir por copa o de consumir por botella. Pues aquellas personas que prefieran tomarse una copa o aquellas personas que vengan en una cuadrilla, pues a lo mejor una copa no les sale y prefieren cogerse una botella. Y después cada bodega tiene la opción de vender al precio que ellos quieran. La copa la pone a disposición del consumidor
o del visitante, pues tanto la bodega como también el Consejo Regulador monta un stand para facilitar ese acceso a la copa, y yo creo que ese es el primer recurso. Sigue siendo el mismo precio que de la copa, pues de lo que es el vidrio, no hablo de lo que va dentro, el catavinos, efectivamente, pues el mismo precio que teníamos en el año 2002, o sea, estamos hablando de 2 euros, y a partir de ahí, pues dependiendo del stand, dependiendo del tipo de vino, dependiendo de lo que se quiera tomar, pues tendrá unos precios u otros. Me imagino que no todos los tipos de vino pues se podrán vender por copa. Me imagino que un vino con crianza, pues a lo mejor tienes que comprarte la botella, no podrías comprar la copa, pero la idea es que la gente vaya a disfrutar, que disfrute de manera sosegada, que disfrute del vino, esto, que beba con responsabilidad, sabiendo que, bueno, pues el vino en su momento es un producto para el disfrute, para la socialización y para estar con amigos, y aquí lo que buscamos es eso, dar a conocer el vino y que la gente se lo pase bien. Pero igual que tú te lo pasas bien, tienes que dejar que el resto se lo pase bien. Y para eso tienes que saber consumir con esa responsabilidad, ¿no? Mira, nos decías que esa exposición, ¿no?, esas casetas no Paseo da Calzada para a denominación de Orixe Rías Baixas, un evento promocional fundamental, pero quería te preguntar polo que supón para as adegas que participan, porque máis alá da promoción é tamén un momento moi importante para a economía desas propias adegas por todo o movimento de persoas e o volume de vendas que se rexistra ali na calzada, ¿no? Sí, fíjate, yo creo, no tanto, o sea, me refiero, yo entiendo que las bodegas que exponen allí mayoritariamente no van buscando tanto un beneficio económico. Muchas de ellas realmente no tienen por qué estar allí pues para sobrevivir ni para darse a conocer. Pero sí que es cierto que al final no podemos olvidarnos que el Sanlés, sobre todo la zona de Cambados, o sea, el Ayuntamiento de Cambados es dentro de lo que son los territorios de Rías Baixas, la zona donde hay mayor número de viticultores, donde hay mayor superficie. Muchas bodegas se exponen allí porque quieren tener ese contacto con sus proveedores de uva. Otros se exponen allí porque quieren dar a conocer a sus vinos. Otros se exponen allí porque lo que quieren hacer es un acto promocional y dicen, oye, pues yo tengo un producto nuevo, un vino nuevo que he sacado este año y voy a darlo a conocer. Otros no, otros lo único que buscan, por ejemplo, pues entiendo a lo mejor las cooperativas, es que sus propios socios sepan que están allí, se acerquen a tomar un vino, compartir con sus socios pues un momento de entretenimiento, de desahogo, de relax. O sea que tienes diferentes puntos de vista. Y es cierto, puede haber bodegas que también la motivación por la que acudan sea pues que les ayuden a aflojar o a vaciar la bodega, o pues a vender el vino o a seguir haciendo marca, ¿no?, al final dentro de su territorio. Pero mayoritariamente la gente lo que quiere es, la gente de Cambados, que son el número mayoritario, el volumen mayoritario de bodegas que están allí exponiendo, lo que quieren es bueno, pues sacar pecho y decir, oye, pues yo soy de Cambados, yo expongo aquí, yo contribuyo con esta fiesta y esta es parte también de mi forma de ser, de la forma de ser de mi bodega. En todo caso, os balances da Festa do Almariño, o número de botellas, sempre saen datos que son a destacar, ¿no? Sí, yo cuando lo comento, no voy a decir cifras porque a lo mejor es un poco vergonzoso, ¿no? Pero bueno, digo, yo cuando lo comento con colegas de otras denominaciones de origen que organizan pues actividades parecidas en sus ámbitos territoriales, etcétera, y dices, bueno, pues es que nosotros, a lo mejor una fiesta como esta, por Cambados, pasan más de 200.000 personas, ¿no? Entonces, claro, te ponen los ojos como platos, dices, bueno, ¿cómo es posible? Y además, mayoritariamente gente joven, o sea, sí que es cierto que hay momentos en los cuales, pues, el perfil de personas que están por el Paseo de la Calzada pues son personas, pues yo no diría tan jóvenes o menos jóvenes si quieres, pero que están allí disfrutando con sus cuadrillas, pues porque están de vacaciones o porque son vecinos de Cambados o de ayuntamientos limítrofes y se quieren acercar allí a tomar el aperitivo, en vez de ir al bar de la zona o al bar de siempre, pues aprovechan y degustan los vinos allí. Pero mayoritariamente el número de gente que se acerca es gente joven. Y fíjate que siempre nos planteamos en el mundo del vino cómo hacer para acercar a la gente joven al vino. Y nos rompemos la cabeza, ¿no? Y de repente pues allí te encuentras en un fin de semana, en 3 o 4 días, desde el jueves, antes era desde el viernes, sí, ahora ya es desde el jueves, ¿no?, que ya empiezan a llegar cuadrillas venidas de toda España, incluso del extranjero, a disfrutar de los vinos. Y disfrutan del vino.
y beben vino, y muchos de ellos a lo mejor cuando salgan de allí no vuelven a beber vino hasta el año siguiente que vuelvan a Cambados. Quería te preguntar, porque claro, estamos falando dun volume de visitantes tremendo, non? En torno a 150, 200.000 persoas que pasan por Cambados por esta festa do Albariño. Como se lle dá forma a todo isto, non? Como é ese traballo previo, ademais neste caso compartido, non? Coorganizado, podemos dicir, entre a denominación de orixe Rías Baixas e o Concello de Cambados, unha fórmula que se ven repetindo dende hai moitísimo tempo, que se cadre a fórmula do éxito, non? Que ten a festa, non? Este traballo man a man. Mira, aquí hay, por un lado, bueno, no nos olvidemos que independientemente del trabajo que podemos hacer entre el Concello de Cambados y el Consejo Regulador Rías Baixas, también tenemos un apoyo importante por parte de las diferentes administraciones. Sí, claro, por supuesto, sí. Tanto la Diputación en sus diferentes etapas, como la Xunta de Galicia. Esto, pues, han apoyado siempre la organización, la Mancomunidad del Sanlés, han apoyado la organización de la feria. Claro, es que son 70 y muchos años, estamos hablando de un trabajo donde hemos ido experimentando, donde siempre hemos tendido a mejorar, o sea, a buscar dónde estábamos cometiendo errores, a corregir esas desviaciones, esto donde se ha hablado mucho, donde participan las bodegas dando sus opiniones, su criterio, y nosotros intentamos escuchar desde el punto de vista de que ese feedback es importante para nosotros, trasladárselo también al Concello, el Concello siempre muy receptivo con todo lo que hacemos, y en las diferentes etapas que hemos vivido, pues hemos intentado hacer frente a cada una de ellas. Hemos afrontado crisis, hemos afrontado el COVID, hemos afrontado pues dificultades de todo tipo, y en todas siempre hemos intentado estar a la altura de las circunstancias, ¿no? Pero bueno, vuelvo a repetir, yo creo que lo importante es escucharnos, escuchar a todos, a la gente que viene, a la gente que expone, y luego pues sobre todo buen trato, buena acogida, intentar pues ser como somos los gallegos, ¿no? Cálidos, acogedores, buenos embajadores e querer a todo el que nos visite. Bueno, pois máis alá dese kilómetro cero desta festa do Albariño nese paseo da calzada, pois marchamos agora cara a outro punto tamén importantísimo neste evento, xa non lo adiantaba o noso convidado, que é ese túnel do Viño no Salón Peña, tamén ali en Cambados, 14ª edición, xa nos comentamos un poquinho cal é a fórmula, non? A proposta que se artella alrededor deste túnel do Viño. Neste caso, quería te preguntar un poquinho polo perfil de público, non? Nos decías antes que no paseo da calzada é moi habitual ver a xente nova. Como é o perfil neste caso que participa no túnel do Viño? Bueno, el túnel, como decía antes, nosotros lo que buscamos es orientarlo más hacia los profesionales. Lo que queremos es que el profesional se acerque también a Cambados, que el ruido pues no lo disipe, no le haga que no venga, sino que todo lo contrario, que también sea un momento para acercarse y aprovechar la situación, también valorar y ver la fiesta, porque yo creo que tiene su gracia, compartir un vino en los stands, en las casetas, pues con las bodegas. O sea, y lo que pasa que, claro, evidentemente hay momentos en los que eso no lo puedes hacer con esa facilidad, sobre todo a partir del viernes por la tarde y el sábado, ¿no? Entonces, el túnel lo que quieres es separar un poco todo ese ruido, aislarte y centrarte en lo que son realmente los vinos. Catar muchas cosas, ver qué se están haciendo, ver qué novedades tenemos, ver cómo evoluciona la denominación de origen. No nos olvidemos que la cosecha 2024 la hemos calificado como excelente, con lo cual esto yo creo que es una oportunidad extraordinaria para acercarte hasta allí, para probar todo lo que estamos haciendo, lo que están haciendo las bodegas y bueno, pues conjugar o comparar pues unos vinos con otros, ver cómo son las evoluciones, hacer si quieres catar verticales de vinos de la misma bodega en diferentes años, evaluar cómo son las tipologías o las categorías de vinos que tenemos. Yo creo que ahí hay un poco de todo. Fíjate que el vino más antiguo que vamos a presentar es un vino de la cosecha del 2012. O sea que realmente pues, es un vino que tiene pues 13 años y que tenemos que ver cómo evolucionan. Pero yo creo que el gran potencial que tiene esta denominación de origen
es ver cómo sus vinos se enriquecen con el paso del tiempo. Quería te preguntar como podemos facer, non, para participar nese túnel do viño, máis alá de profesionais, tamén persoas amantes do viño que queiran asistir a esas catas, poden mercar, por exemplo, a través da página web da denominación de orixe esas entradas, non? Vamos a ver, en la página web lo que tienes que hacer es inscribirte. Las personas se tienen que inscribir. Nosotros abrimos jueves, viernes y sábado por la mañana. El jueves abrimos a las 11 y cerramos a las 10:30. Son turnos de cata de hora y media y luego cerramos media hora pues, para limpiar, recoger, ordenar un poco las cosas, recoger copas, vaciar escupideras, volver a refrescar los vinos, etc. Entonces hacemos 5 turnos al día para que haya pues, suficiente número de tandas o de candas para que la gente se acerque. Tenemos un aforo limitado porque lo que no queremos tampoco es que eso se masifique, que el túnel se masifique. Vamos a tener una persona de seguridad pues, para poner un poco de orden. Entonces, tú reservas tu plaza a través de la página web y luego cuando te acercas a Cambados, al Salón Peña, pues pagas a la entrada, ¿no? ¿Por qué? Pues porque a lo mejor te surge un impedimento en un último momento, no te puedes acercar, etcétera, etcétera, y tampoco queremos pues que la gente se sienta incómoda diciendo, concho, ya pagué y ahora qué hago, claro. ¿no? El precio son 25 euros y con 25 euros te da oportunidad durante hora y media pues, para catar eso, lo que hablábamos antes, 188 vinos diferentes. Que non está nada mal. Bueno, non está nada mal. Tiñamos primeiro a Polsa da Calzada, agora o Salón Peña, outro dos puntos importantes é ese espazo para as actividades musicais que complementan toda esa actividade relacionada co mundo do viño, neste caso tamén un complemento excepcional para facer esa festa aínda máis redonda, non? Sí. Bueno, ahí decirte que básicamente ese es un cometido que le compete al Concello de Cambados. Nosotros evidentemente creemos que es un reclamo interesante pues, para acercar a gente de todas las edades por el perfil un poco pues, de los diferentes conciertos, pero sí que es cierto que la competencia en este caso es por parte del Concello, ¿no? O sea, para nosotros, vuelvo a repetir, es muy de agradecer ese trabajo, ese esfuerzo tanto económico como también de recursos y de personal que hace el Concello, todos los equipos que trabajan en todos los conciertos, pero es competencia de ellos. Bueno, pois unha festa que se vai prolongar ata o día 3 de agosto. Nesa xornada vanse desvelar os gañadores da cata concurso do Albariño Rías Baixas. Supoño que é unha data que as bodegas que participan teñen marcada en vermello porque supón moito, non? Gañar algún dos premios desta cata concurso. Sí, pues mira, este año, que es la tercera pata de la que tenemos que hablar también, es la organización de lo que es el concurso de cata, ¿no? Estamos hablando ya de 38 ediciones, que se dice pronto, y ya estamos hablando de una veteranía, de una mayoría de edad importante, y para este año tenemos apuntadas 54 bodegas, 54 vinos, hay unas normas de cata, unas bases de cata, que están aprobadas o validadas por la Consellería de Medio Rural. De hecho, la presidencia del jurado corre a cargo de un responsable de la Consellería de Medio Rural. También pues, hay un notario, la notario de Cambados, que es un poco la que pues, da fe, actúa como fedataria de lo que allí se está haciendo. Hablamos de un panel de cata que está compuesto por 24 expertos, 12 de ellos que van a venir de fuera de la denominación de origen. Pues tenemos catadores que son periodistas, tenemos catadores que son sommeliers, tenemos catadores que son responsables de ventas de vinos, o sea, expertos de diferentes ámbitos y de toda España, pues desde Murcia, Andalucía, Madrid, Cataluña, Aragón, País Vasco, Valencia, etcétera, etcétera, ¿no? Y luego tenemos otros 12 catadores que son expertos del panel de cata del Consejo Regulador. Ellos son los que se van a encargar en cata ciega, que es muy importante, ¿no? Cata ciega, de validar los vinos o de valorarlos. No nos podemos olvidar que esos vinos ya han pasado la cata de validación por parte del Consejo Regulador, son vinos que están en el mercado, con lo cual lo que estamos buscando es que los expertos, los catadores en este caso, valoren no la calidad, sino la diferenciación de esos vinos. ¿Cuál consideran ellos que entre esos 54 son los que pues, consideran mejores o les dan una puntuación mayor, ¿no? De ahí saldrá el primero, segundo y tercero.
La primera cata es el jueves, que es lo que se llama la cata de selección, y de esa cata de selección pues se distinguen entre 12 y 14 vinos en función de las puntuaciones, y esos 14 vinos o 12 vinos se catan el viernes en lo que se denomina la cata prima, y de ahí sale pues primero, segundo y tercer premio. Es una cata reñida, esto es una cata compleja porque evidentemente hay que catar a ciegas, son muchos vinos, pero hasta ahora yo creo que en general el panel ha acertado, ¿no?, con sus decisiones. Bueno, pois estaremos pendentes porque ademais é un concurso, unha cata concurso que tamén xera moita expectación non só no sector, senón tamén en moitos amantes e moitos aficionados do viño, sempre están moi pendentes dese veredicto, dese resultado desa cata concurso que vai ser o punto final a esta festa do Albariño ese 3 de agosto, unha festa do Albariño que, insistimos, arranca este vindeiro 30 de xullo, unha festa que está a piques de comezar, como a quen di, pero hai uns días celebramos outra tamén aquí na comarca do Salnés, esa festa do viño de Meaño, tamén coa implicación da denominación de orixe Rías Baixas, neste caso para un concello e para o sector do viño neste municipio de Meaño, que supón celebrar este evento dende o punto de vista tamén da denominación de orixe. Bueno, vamos a ver, todo lo que sean actividades que estén orientadas a la promoción y a la diferenciación de los vinos, pues evidentemente para nosotros son un elemento de proyección, ¿no?, de amparo y de diferenciación, o sea, de orientación hacia los consumidores. Aquí estamos hablando de una fiesta más pequeña. En este sentido, cuando hablo de pequeña, me refiero a pequeña en tamaño, a lo mejor, también pequeña o más joven, porque lleva menos años, pero no en cuanto a calidad o en cuanto a diferenciación o cualificación de los vinos, ¿no? Estamos hablando de bodegas del concello de Meaño, donde hay el mayor número de bodegas de la denominación de origen Rías Baixas inscritas. Es una fiesta que empezó, se llamaba la exposición o la feria de bodegas artesanas del Salnés, donde exponían muchas bodegas que no solamente eran del concello de Meaño, pero que sí tenían pues un tamaño pequeñito. O sea, lo que querían era esas bodegas también hacerse un hueco y diferenciarse pues en el panorama vitivinícola de Rías Baixas o en el panorama vitivinícola nacional. Esto hoy por hoy pues yo creo que se ha retomado, porque hay un impasse durante un par de años, 2 o 3 años, y se ha vuelto a retomar, yo creo que con mayor fuerza, con una participación importante además de bodegas mayoritariamente del Salnés, pero de todos los territorios, no solamente son bodegas de Meaño, sino que hay bodegas de Ribadumia, hay bodegas también pues de Portas, hay bodegas de Cambados, etcétera, etcétera, y para nosotros pues joder, es que nos sentimos encantados, ¿no? Y nos gusta mucho pues que las bodegas sean tan proactivas, esa proactividad, ese interés que tienen por participar, por mostrar lo que están haciendo, por dar a conocer sus vinos, porque al final no nos olvidemos que los bodegueros están trabajando durante todo el año, no es la época más fácil para una persona que trabaja en una bodega, en esta en la que estamos hablando, pues porque ahora tienes que trabajar en el campo, tienes que estar pendiente de la bodega, tienes la vendimia, pues como quien dice, a la puerta, y estás exponiendo, ¿no? O sea, con lo cual te estás multiplicando por 100. Pero bueno, es el momento también idóneo porque no nos olvidemos que en esta época del año pues también se acercan a Galicia y a Rías Baixas muchos turistas, y esto para nosotros es un apoyo en la proyección internacional y en la proyección nacional. Pois 22 adegas participaron nesta 24ª edición da Festa do Viño de Meaño. A cita contou co actual presidente da Real Federación Española de Fútbol, de Rafael Louzán, como pregoeiro, e por aí pasou moitísima xente a gozar do viño, da gastronomía e tamén da multitude de propostas musicais e de lecer que organizaron para a ocasión. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Súper rico, cada vez se melloran, isto é unha maravilla vir aquí a Meaño porque a xente xa vexo que está cada día mellorando moito. O viño é bo todo, ahora non hai viño malo. Beautiful, amazing, el vino es muy rica, es muy buena. Muy bueno, ¿y tú qué opinas? We love here, fiesta, amazing.
Bueno, a cosecha foi estupenda e a festa está sendo moi ben. Moito éxito e con moita participación. E o viño está bo, non? O viño está fantástico. Cal é o mellor viño? Supoño que me vas a dicir o teu, pero bueno, cal é o mellor viño? Todos está moi ben. E o teu? Tamén. Sobre todo o ambiente familiar que hai, os varios formatos que existen nesta festa que a xente ven a disfrutar, non só beber, ven a disfrutar da festa e de Meaño sobre todo. Os viños de Meaño son uns grandes viños que pertenecen tamén á denominación de orixe en Rías Baixas e son uns grandes viños. Levan moitos anos cosechando e saben moi ben todos o que fan en estas bodegas de Meaño. A verdade é que estamos encantados. Cada ano é unha festa que se está consolidando, é unha festa que hicimos con criterio. Temos 3 zonas diferenciados, temos un stand con 22 bodegas aquí de Concello de Meaño. Temos unha zona de gastronomía e temos unha zona para a música. Entonces, estes días hai unha programación variada de as 22 bodegas, gastronomía e música. Vamos a seguir, todos que somos daqui, que queremos e que amamos os salnés, seguir promocionando este viño polo mundo. Hoxe é o rei probablemente dos viños blancos no mundo, o albariño, e polo tanto creo que se o seguimos facendo ben entre todos, lograremos darlle a promoción que se merece todavía e tamén lograremos promocionar a nosa terra, que creo que ahora mismo pues, está nun momento excelente. Estamos aquí con Julio Rudiño, cofrade de honor este ano. Bueno, que se sinte sendo cofrade de honor? Bueno, pois unha satisfacción é unha que se hayan acordado de min como veciño e como persona que dou un empuxe a Meaño co seu negocio a base de lucha e sacrificio, donde Meaño foi conocido en todas as 4 provincias gallegas, aparte das 4 provincias de Madrid, de Barcelona, de Sevilla, de todas partes, chegaron a Casa Rodiño solo de boca en boca. A festa está sendo moi importante porque este ano veñen 29 cofradías, de 4 de Portugal, 3 de Francia e o resto de toda a Península Ibérica. Estamos moi contentos, todo ha salido ben, a pesar de que choveu pouco, pero todo moi ben. Bueno, pois aí estaba esa festa do viño de Meaño, pero non foi o único evento relacionado co sector que tivemos nesta pasada fin de semana, porque neses mesmos días tamén se celebrou a Feira do Viño do Rosal. Unha edición a 33ª moi participativa cunha moi boa asistencia. O tempo ademais acompañou convertendo este municipio nun punto de encontro de profesionais e amantes do sector. Esta 33ª edición arrancou cunha cata comentada a cargo de Xiyan Zhang, experto vitivinícola, asesor da Embaixada Chinesa en España e director da guía Peñín en Asia. El tamén foi o encargado de dar o pregón inaugural que puxo en valor o potencial internacional dos viños do Rosal e de Rías Baixas. Durante o acto tamén se celebrou o tradicional nomeamento de confrades de honra. Ademais, un representante de cada unha das 9 bodegas participantes foron nomeados cavaqueiros do viño do Rosal 2025. A feira completouse cunha chea de propostas, espectáculos, música, visitas guiadas polo patrimonio da zona ou varias exposicións. Escoitamos, se lles parece, a Xiyan Zhang, pregoeiro este ano, falando así de ben dos viños de Rías Baixas. La primera palabra es elegancia, mucha elegancia de Rías Baixas, porque hay muchos vinos blancos que son frescos. Fresco no es una palabra ya vale para los vinos finos del mundo, sino que elegancia. Y Rías Baixas, aunque catamos mucho vino de cosecha, 2024, si catamos el mismo año o siguiente año, pero sí que tiene esa virtud de elegancia. Y si catemos unos vinos con 20 años de crianza en la bodega, elegancia sí que está ahí, incluido más profunda. Es una experiencia excepcional y irrepetible para mí, porque es un honor, como tú dices, y es algo histórico de la zona
y de calidad, y obvio que es algo que me voy a quedar en mi cabeza sin olvidar. Bueno, pois aí estaba ese embaixador que temos maravilloso dos viños de Rías Baixas nese outro evento tamén importante para os nosos viños, para os viños de Rías Baixas, como esa feira do viño do Rosal, non? Sí, efectivamente. Bueno, decir que Cillán San es un enamorado de los vinos de Rías Baixas. Él ha estado catando en el Consejo Regulador o pues dirigiendo lo que es la cata de los vinos de Rías Baixas durante las dos últimas ediciones, y yo lo conocí allí y la verdad es que me pareció una de las personas con una sensibilidad extraordinaria hacia el vino, además con un enfoque y un punto de vista distinto pues a lo que estamos acostumbrados, gente que solamente habla de vino, gente pues expertos que solo te hablan de vino, de las características del vino, y en cambio él te habla del vino como si fuera esto algo humano, algo sensitivo, ¿no? Y entonces pues te da una sensación muy apacible escucharlo. La cata que hizo, pues esto yo creo que fue una cata que nos cautivó a todos los que estuvimos allí por la forma de enfocarlo, por el punto de vista con el que nos lo contó, él lo valoraba y además sobre todo por la inmersión que hizo en el mercado asiático, ¿no? O sea, él enfocaba los vinos que estaba catando con los diferentes platos de moda que estaban pues en el mercado chino, y además lo justificaba, con lo cual para mí fue un placer escucharlo, tanto en la cata como en el pregón, ¿no? Bueno, do Rosal, se te parece, marchamos xa moi brevemente ata o Concello das Neves, porque ali temos xa en axenda outro evento importante para a denominación de orixe Rías Baixas, como esa festa do tinto de Rías Baixas, non? Efectivamente, sí, el día 24, los días 24 y 25, arranca la fiesta de los vinos tintos Rías Baixas en Las Nieves. ¿Por qué Las Nieves? Porque probablemente es el ayuntamiento donde más viticultores están ahora mismo trabajando diferentes variedades tintas, donde además hay un amplio abanico de variedades tintas y donde pues tenemos una de las bodegas pues que han sido pioneras en lo que es la nacionalización y la internacionalización de los vinos tintos de Rías Baixas, ¿no? Entonces ellos cogieron un poco ese testigo, ya son 14 ediciones y yo creo que con posibilidades de seguir creciendo, ¿no? Con muchísimo interés, cada vez hay más repercusión, cada vez hay más bodegas en Rías Baixas interesándose por la elaboración de los vinos tintos, cada vez hay más viticultores también trabajando pues diferentes variedades. Hemos rescatado algunas variedades que ya habían desaparecido, pues como el Pedral o como el Castañal, y la verdad es que nos sentimos orgullosos de la calidad y la categoría de los vinos que están saliendo, de esos tintos que están saliendo al mercado, ¿no? Pois nada, Ramón, foi un placer recibirte hoxe aquí no Verán. Se te parece, marchamos pois precisamente brindando cun dos nosos viños, neste caso Martín Codas, da denominación de orixe Rías Baixas. Moitísimas grazas. Nada, gracias a vosotros por invitarme y esperemos que la gente disfrute del verano y que disfrute de los vinos de Rías Baixas y de los vinos gallegos también, ¿no? Moitas grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Xa estamos de volta aquí no Verán, Verán, imos de contado coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días, e a nosa primeira parada son as festas de Verán de Ribeira. A partir do vindeiro 30 de xullo, a cidade ten por diante unha intensa actividade festeira. Ese día arrancará a programación co Día das Orquestras, entre elas esta que estamos a ver, o Combo Dominicano, que un verán máis esta que non para. O xoves 31 temos a primeira travesía nado da cidade de Ribeira e tamén máis música, desta volta co concerto de Lichise Due Country Caliberi e logo a Orquestra Cubo. Do venres 1 destacamos os concertos de Hueco e Galician Ermi. Do sábado 2 quedamos coa procesión marítima e o domingo 3, ademais de orquestras e sardiñada, temos o combate naval e queima de fogos que porá o punto final aos festexos. Falábamos hai un intre desa festa do Albariño de Cambados, agora repasamos algunhas das propostas musicais que se inclúen na programación.
E comezamos, por exemplo, polo concerto de Treixaduros que estamos a ver que está previsto pro vindeiro 31 deste mes de xullo. O día seguinte temos música urbana tamén en Feciñas con D.I.V. ou Jack Block, tamén reggaetón con Britiago. Sábado 2 de agosto, quenda de Repión, noite fechada e cacabelos. E o domingo 3, como manda a tradición, a banda de música de Castrelo. Por máis que chova e vente, de ti non me iré apartare. Pero non todo van ser concertos, temos tamén en axenda a Feira de Artesanía A Chalana en Pontevedra. Unha proposta que vai estar dispoñible ata o vindeiro 3 de agosto no Paseo de Antonio Odriozola, tanto en horario de mañá como de tarde. Nesta feira poderemos atopar de todo un pouco, dende textil a cerámica, pasando por coiro, xoguetes, instrumentos musicais, pintura ou xoiaría. Un total de 15 postos compoñen esta proposta que celebra xa a súa 18ª edición, mantendo a súa esencia de apostar pola calidade e o produto artesanal de proximidade. Pois imos xa a última parte deste Verán Verán. Hai uns minutos falábamos da Festa do Albariño e agora seguimos falando deste sector con outras propostas, neste caso que nos chega dende a adega Martín Codas, que como todos os veráns teñen por diante un intenso calendario con propostas centradas no enoturismo e na promoción deste sector vitivinícola de Rías Baixas. Para iso recibimos aquí no programa un ano máis o seu director de marketing, da adega Martín Codas, Jorge Pallarés. Que tal? Moi boas. Que tal? Moi boas, como estáis? Benvido un ano máis xa a túa casa este Verán Verán. Moitas grazas. De contado, pois se che parece facemos, como sempre, un repaso por esa extensísima programación enoturística que tedes na adega, toda esa oferta que mestura, bueno, pois o viño, gastronomía, cultura, música e que tan bo resultado dá un ano máis, podemos dicir, non? Pois efectivamente, un ano máis estamos superando as nosas previsións, as entradas prácticamente esgotadas, o número de visitantes que recibimos cada día chea todo o noso programa, e incluso pois unha cousiña que estábamos dando a conocer como era o noso wine bar, a posibilidade de tomar un viño na terraza, tamén está tendo moi boas cifras de visitantes, e sobre todo o que nos gusta é que a xente pois tentamos que saian de aí embaixadores da marca e contentos, e iso parece ser que o estamos a conseguir. Claro, porque é unha cousa moi importante, non? Porque hai xente que igual intenta conseguir entrada, pero quizáis foi así un pouquiño perezoso e foi a última hora e non conseguiu, queda aí frustrado, non? Hai opción tamén de ir fora desta programación a tomar ali un viño, non? En calquera momento. Hai esa opción de visitarnos e tomar simplemente un viño, disfrutar da nosa terraza, das vistas e da nosa carta de viños e, lóxicamente, comentados polos nosos humilleres do equipo de enoturismo. Tamén a opción de poder comprar entradas para as tardes, porque facemos a venda cada xoves, despois as tardes do día anterior. O pasa que normalmente esgótanse en menos de 10 minutos, e para os seráns tamén deixamos un pequeno número na venda na propia bodega o mesmo día. E que anda a xente moi avispada sempre na procura deses plans tan completos que ofrece, por exemplo, neste caso, a adega Martín Codas. Imos repasar devagar toda esta programación porque temos moito do que falar. Se te parece, comezamos, se cadra, polo evento máis emblemático, polo programa máis emblemático que tedes dentro de Martín Codas, como son eses xoves de Codas. Estamos na 12ª edición xa, mantendo, iso sí, a esencia de sempre, non? Como no primeiro día, non? Como no primeiro día, porque non pode ser de outra forma. Fíxate que ahora que as marcas están todas moi presentes coa música, nós xa fixemos hai 12 anos pois esa aposta de, como temos feito de sempre na bodega, de ese legado cultural que temos en Galiza, e máis chamándonos Martín Codas, pois facer del unha identidade que sirva tamén para manifestar de onde somos, porque ao final o noso viño albariño é o que nos permite facer estes bons viños precisamente porque é de aquí.
É dicir, hai albariño en Uruguai, en Valencia, sí, en claro. moitos sitios, pero o albariño que dá a calidade que temos aquí é precisamente por ser de aquí, e o mesmo pasa coa música, o feito de dar potenciar esa identidade cultural. E nos achegámonos á música, pois, como teñemos que facer, de unha forma un pouco diferente, facendo o ciclo dos xoves, que, como ben sabedes, é unha novidade no sentido de que son concertos de fusión, un artista galego... Concertos únicos, non? Exacto, concertos únicos no concepto e no que se produce ali. No concepto, en el sentido de que é un artista galego quen convida a outro nacional, entón xa temos unha simbiose un tanto diferente, e que despois os convidamos a unha residencia no Pazo da Almuiña, en Arbo, que temos, e ali eles pois preparan o que vai ser a experiencia que se vai vivir na terraza de Codas nos xoves de Codas. Eso fai que sexa un concerto completamente diferente, con unha atmosfera diferente, nada que ver como se veras a cada artista por separado, sino que se xeran proxectos que incluso algún deles ten levado fora da terraza de Codas. E logo xuntaslle o viño, a posta de sol que temos a sorte de poder disfrutar desa terraza, non? Exacto, a boa predisposición de todo o mundo, serase unha atmósfera, unha experiencia que penso que é maravillosa. Un ciclo que arrancaba o xoves da semana pasada. Contanos un poquinho como foi ese inicio desta nova andaina. Pois arrancamos o ciclo con Eladio e os Seres Queridos e de Pedro. De Pedro, sí. E foi, pois, como non podería ser de outra forma, cando xuntas estes dous tipos de artistas, que son uns artistazos, unha festa, foi unha celebración e foi realmente a mellor forma de empezar. E tamén, lóxicamente, contamos coa presencia da ONG, que en ese caso é a receptora da recaudación do concerto, a Cougo. E, por suposto, penso que toda a xente, de feito, alongouse un poquinho máis, porque penso que a xente ninguén tenía ganas de sair da terraza. Bueno, pois case mellor que contalo, ímolo ver, marchamos cara a esa maravillosa terraza da adega Martín Codas para vivir ese concerto compartido, ese concerto único entre De Pedro e Eladio e los Seres Queridos. Por ali tamén, como non podía ser de outro xeito, un equipo do Verán Verán. Ola Dani, pois hoxe viñemos ata Martín Codas, ata a súa terraza, onde fan o evento dos xoves de Codas. Nada, para disfrutar un pouquiño pois das súas vistas, do seu viño e, por suposto, da música en directo. Pero tranquilos, non vou tocar eu, Así que nada, contámoslo ahora. Sei que hai un tolo moi dentro de mí, toléame sempre. Es algo maravilloso, el entorno, la música, la gente... No sé, lo tiene todo. El atardecer, pero sobre todo el ambiente. Me encanta. Maravilloso, non fallamos ningún año. No? Non é a primeira vez que vindes? Somos as máis fieles de todas. Levamos vindo desde o ano 2013. 2013, estos son 12 edicións, pois desde a primeira. Desde a primeira, correcto. De o primeiro Codas, aquí estábamos. Será que foi unha oportunidade que nunca viñera? E tamén unha boa forma de coñecer tamén o que Martín Codas desde outro punto de vista, non só o que a boda en sí, tamén a partir desto, pois tamén conoces outros grupos de música, tes a oportunidade de probar tamén outros viños que igual non podes probar isto por fora, está ben. No xoves é a primeira vez. E que o que te chama máis as vistas, o viño, a música? A bodega. A bodega, todo o que ofrece a bodega? Todo, absolutamente todo, son fantásticos. Vimos nas redes sociais e... Bueno, pareceunos un sitio moi chulo para vir, para tomar unha copiña de viño, bueno, eu ahora mismo non podo, pero bueno, para estar aquí disfrutando da música e do bo viño. Xa non sei se son eu ou ela quen toma esta decisión. Vendes pola música? Sí. Polo viño? Tamén. Polas vistas, supoño? Polas vistas, por un regalo sorpresa. Que non sabía o que viña, tampouco. Vaya regalazo. Veño engañado, non sabía ni que viña aquí. A ver, a de Pedro. A ver, de Pedro, sí, coñécelo. Sí. E gustache moito. Moito. Ves a propósito ou ves porque... Veño todos os anos. Todo? Cante quen cante. Sí, lo conocía, sí, de festivales, me encanta. Aparte, apuesta por algo diferente, también el flamenco, como Israel Fernández, el próximo jueves. Es algo diferente a los conciertos que hay por aquí. Moi bonito, o que a vista todo un clave no que está situada é moi bonito. As vistas sempre son maravillosas, sobre todo un día de sol como hoxe, fenomenal.
para nós sempre supone unha tensión, un traballo, pero que facemos con grande ledicia porque ao final o que vemos é o éxito non só na venda das entradas e na recaudación, que como sabedes destinamos sempre a proxectos sociais, sino tamén polo ambiente de festa e diversión e sobre todo esa proposta cultural diferente que levamos e que a xente de verdade agradece. Sempre digo que o verán empeza cando empezan os xoves de Kodax, porque é un ciclo moi especial, un ciclo que eu recomendo, non só pola calidade musical, porque se tende unha ponte entre Galicia e outros lugares de España ou do mundo, non, con artistas moi diversos e que fan moi diferentes cousas. A importancia tamén dos xoves de Kodax radica en que é un ciclo solidario, en que toda a recaudación de cada xoves vai íntegra para unha asociación, para unha ONG. Mellor será deixalo que quede. Bueno, pois aí estaba esa primeira xornada destes xoves de Kodax de 2025. Teño por aquí as vindeiras datas, por exemplo, o día 31 de xullo e logo, Jorge, tamén en agosto 7 e o 14, e en todas mantendo esa esencia, mesturando o viño coa música. Non sei se temos opción de facernos con esas entradas que nos comentabas antes, se é posible para os xoves de Kodax ou se neste caso xa está todo esgotado. Sinto decir que está todo esgotado, a verdade é que é unha cousa que ata nos frustra porque esgotáronse todas as entradas nunha hora dos 4 concertos. É un pouco frustrante porque a cantidad de xente que fai nos peticións, pero nós temos o aforo que temos, a terraza é un sitio pequeno e non podemos abrir ese amando do aforo, pero está todo vendido. Por un lado é gratificante porque significa que o programa sigue sendo algo atractivo, ademais é un programa moi diferente, temos desde unha descarga flamenca a temas máis pop ou incluso algo tan sentido e tan de raíz como pode ser Valeria Castro, pero bueno, esa diversidade sempre ben acollida polo público, en ese sentido, pois gratifícanos, inda que nos gustaría que fora máis accesible, pero é o que ten ter unha terraza tan pequena, facela un poquinho exclusiva. Bueno, está ben tamén coñecer un poquinho cales son esas propostas, por exemplo, o día 31 de xullo, como dicías, flamenco, neste caso con Israel Fernández, Diego del Morao, Moisés Fernández e outros moitos artistas que tamén van participar. Logo 7 de agosto, xa comentabas ti, non? Valeria Castro con Guadi Galego, e logo 14 pechades con la bien querida e Anxo Araujo, tamén neste sentido, na parte musical, podemos dicir, tamén un pouquiño mesturando tamén diferentes estilos, diferentes tamén personalidades, non, dos diferentes artistas que van pasando por ali, non? Sí, desde logo temos o próximo día 31, eu penso que probablemente un dos mellores concertos de flamenco que pode haber en España actualmente, unha figura tan emerxente que vai ser toda unha autoridade, se non é xa dentro do mundo do flamenco, como Israel Fernández, por suposto acompañado polo noso representante do flamenco en Galicia, como é Moisés Fernández, e, bueno, toda esa serie de compañeiros, Paquete, Morao, que van facer unha experiencia que, como é o directo do flamenco na terraza de Martín Kodax, realmente é tremendamente sorprendente. Despois, imos a algo máis íntimo, como é a música de Valeria Castro, que é unha artista que este ano estivo nos Semi, nos Goya e tamén gañou o Premio Artista Independente coa nosa Guadi, que pouco máis se pode decir da nosa Guadi, maravillosa, como sempre. Para rematar, pois, un poquinho como empezamos, con un poquinho máis de festa e de música un poquinho máis movida, ainda que siga sendo íntima como é a ben querida, e o noso Anxo Araujo, que tamén é un artista en crecemento e que vai ser probablemente unha das grandes figuras da música galega nos próximos anos. Miramos aí nesa reportaxe, non, ese público variado, público que, bueno, veciños da zona do Salnés, da zona das Rías Baixas, e xente de todos os lados, turistas. De todos os lados, porque temos xente, incluso temos xente, compradores que veñen de Madrid ou de outros lugares que veñen a pasar o verán a Galicia, e que sempre unha das súas citas cos xoves de Kodax. Hai moitos repetidores, ademais. Hai recurrentes, porque que teñen adquiridas a disciplina de estar o día da venda das entradas ás 12 pendente, se non son eles, son un amigo. Temos xente de todas partes, de toda Galiza, por suposto, xente que baixa de Coruña, de Ferrol, Santiago, non só da zona do Salnés, inda que da zona do Salnés tamén hai bastantes. E ademais, como nos comentabas antes, non esa parte
parte solidaria desa recadación destes xoves de codas que se destina todos os anos é así a distintas causas solidarias, non? Exacto, nos, como ben sabedes, en Bodegas Martín Codas somos unha cooperativa, entendemos cooperativa como colaboración, e unha das partes é a colaboración social, nese sentido sempre toda a recaudación que se ten tido dos xoves de codas vai destinada a diferentes proxectos sociais. Faise unha convocatoria previamente no mes de maio, escóllense os proxectos de entre a multitude que recibimos, gustaríanos poder apoiar a todos, pero ao final temos que escoller un por concerto, e bueno, con a cifra deste ano probablemente xa pasemos os 350.000 euros que temos pois contribuído a diferentes proxectos sociais durante estes 12 anos. Moi ben, pois xa temos todos os detalles deses xoves de codas. Te parece agora imos aos mércores, a esas tardes do Atlántico, que tamén se celebran na vosa terraza. Contanos aquí un poquinho cal é o plan, porque neste caso o viño tamén se mestura coa gastronomía, non? Claro, é un dos territorios que a marca, digamos, está moito no territorio da orixe, facendo valer que estamos aquí no Salnés, da cultura a través das nosas colaboracións musicais e outros proxectos, e tamén da gastronomía, que forma parte a su vez da cultura, non? Unha das apostas é facer as tardes do Atlántico, donde, pois, de novo tentamos facer unha proposta diferente, neste caso, traendo a bodega os cociñeiros que son talento emerxente de Galicia. É dicir, aqueles que empezan a brillar, que empezan a destacar, sen ser todavía figuras contrastadas, por diferentes motivos, xa sexa pola técnica culinaria, polo cuidado que fan dos produtos e incluso moitas veces pola atmósfera que xeran dentro do seu restaurante. Entón, para nós, pois, ademais de ser un show cooking onde se fan 3 pequenas elaboracións e se maridan con 3 viños nosos, a maioría deles procedente de elaboracións singulares que tampouco a maioría da xente coñece, pois é unha forma tamén de maridar a innovación, o respeto polo produto, a respeto polo orixe e sobre todo pois pôr en valor ese talento que hai moito en Galicia dentro da gastronomía. Unha proposta que arrancaba xa a comezos de xullo e que vai seguir en marcha a todo agosto, porque en total son 9 xornadas, non? Son 9 xornadas, rematamos, se non me equivoco, o último mércores de agosto. Cada mércores facemos unha xornada de tardes do Atlántico e os xoves a seguir vendemos ás 12 da mañán, ponemos en venta las 50 entradas do mércores seguinte. É un aforo pequeno, pero aí sí que hai posibilidades, o que pasa é que hai que estar rápido porque, como xa digo, o ciclo ten a notoriedade que xa se vende en 10 minutos. Bueno, dicías, cociñeiros galegos emerxentes, pero cada un, claro, participa nesta proposta levando o seu xeito de entender a gastronomía, moitas veces, seguro, non? Fusionando con cociñas de outras partes do mundo, xogando cos produtos de calidade que temos aquí en Galicia, con outros sabores de sabedeus de onde, non? Sí, efectivamente, cada un ven a contar a súa historia, é dicir, así como nos amosamos a nosa casa e gostanos cando facemos as visitas, neste caso, o que se trata para eles é de dar visibilidade ao seu proxecto, é a forma de poder acceder aquí en Cambados a cociñeiros que veñen desde Ferrol, Lugo, Coruña, Santiago, calquera outro lugar, e que eles amosen un pouco cal é a súa proposta. Temos de todo, desde cociñeiros que fan fusión con outras cociñas mediterráneas, francesas, etc. Cociñeiros que son máis innovadores na técnica, ou cociñeiros, pois, como decía antes, incluso que o que xeran é unha atmósfera completamente distinta. Todo eso intentamos maridalo con 3 viños dos nosos, que o noso sumiller de enoturismo vai explicando a medida que se disfruta desas 3 pequenas elaboracións. E as persoas que participan, saben previamente que van degustar, ou tamén neste caso tamén se xoga un poquinho co factor sorpresa? Nada, eles non saben nada máis que o nome do restaurante e do cociñeiro. Todo o que sucede ali logo vai ser unha sorpresa, e incluso nós tentamos sempre facer algún guiño máis que sexa máis favorezca esa sorpresa, para intentar pois ter un ambiente máis relaxado, que al final é o que ten que ter abrir unha botella de viño Martín Codas, que disfrutar o momento. Bueno, unha aposta polo talento galego e tamén polos, como dicía, non, polos produtos de proximidade, polo produto que temos aquí en Galicia, que tamén entendo que é moi necesario tamén promocionalo e que mellor que ir da man precisamente de outro produto de calidade, como é neste caso pois o viño de Martín Codas. Exacto, era un pouco que decía antes, non son xornadas de show cooking e maridaxe de viño e gastronomía, sino que é por en valor pois talento, innovación, a orixe, outra forma de facer as cousas, e todo eso tentar
mesturalo nesa experiencia que chamamos as tardes do Atlántico. Mesturalo tamén, claro, no sentido de, bueno, pois quizá rachar con eses estereotipos que temos a veces cos viños, non? Que se o tinto para as carnes, que se o branco para non sei que. Aquí o autor estuda, non, esa proposta. Sí. Hai un traballo previo, claro. É dicir, o cociñeiro facilítanos previamente cal vai ser a súa proposta de menú, desas 3 pequenas elaboracións, e o noso equipo de sumillería fai un estudo de cal van a ser os nosos viños singulares que mellor maridan. E así podemos demostrar como un viño branco pode combinarse con unha carne perfectamente, según os matices que teña ese branco, se ha pasado por madera, etc., etc., ou como pode, pois, un espumoso acompañar tamén a un prato de peixe, ou outras elaboracións como un Galaecia, Martín Codas Galaecia, estar no postre. É importante. Esa forma de xogar e tamén ensinamos un pouquiño a que o visitante, a persona que está esa experiencia, aprenda a distinguir esa maridaxe. É importante, non? Pois rachar con todo iso e que non todo é branco ou negro, así Exacto. que tamén unha forma moi axeitada, non, de dar a coñecer eses viños e tamén de que a xente pois os desfrute dun xeito diferente, non? Sí, ao final o viño ten moitos tópicos tamén asociados, Sí. E nós que facemos de unha uva que é o albariño 9 elaboracións distintas, pois temos aí un campo para xogar e ir adecuando cada un delas a cada prato. Moi ben, recórdanos como temos que facer para conseguir algunha desas entradas para os distintos show cookings que ainda temos por diante. O primeiro é seguirnos nas redes sociais, porque aí tedes a información de todo o que van sendo saída de entradas, eventos, novidades, etc. E despois na web de Tiquetrona está o evento que se habilita o xoves seguinte a cada mércores do Atlántico. Bueno, pois xa temos plans para os mércores, temos plans para os xoves con ese xoves de Codas e, por suposto, os venres, pois non ian ser menos. Temos plan tamén en Martín Codas para os venres, neste caso cos seráns con Alma Atlántica. Por que considerades que esta é a cita máis divertida, máis desenfadada de todas as que ofrecedes na adega? Eu diría que si é desenfadada, mas non é a máis divertida porque penso que todas son divertidas, cada un no seu registro, dependendo un pouco de que o que cada un busque. É máis desenfadada porque o mundo, o universo da Alma Atlántica é máis desenfadado. Claro. É o mundo dos espumosos, entón é o mundo pois un pouco de ese descontrol controlado, de máis social, máis bulliciero, se quieres, máis de festa. Entón faltábanos un pouco darlle a Alma Atlántica ese espazo dentro da nosa terraza. Hai 3 anos pois ideamos os seráns de Alma Atlántica e o que facemos é un concerto, neste caso son maioritariamente grupos de versións, de covers. Sí. Tentamos traer os mellores, eso sí, temos tido os Broken Pitch, imos ter os Gin Tonics, tamén Bafana, é dicir, grupos maioritariamente coñecidos e será ali un ambiente de festa. Todo o produto, lóxicamente, aquí ten que ser Alma Atlántica porque o que buscamos é disfrutar desas borbullas que o prazer que dá a Alma Atlántica e tamén con unha pequena carta de maridaxes. Unha mestura clara e unha aposta segura, non? Esa mestizaxe entre esas músicas, ese formato e tamén esa Alma Atlántica que dubido moito que quede xa algún galego ou galega que non probase mínimo unha vez esa proposta que ademais é tan refrescante e tan saborosa, por exemplo, para gozar nun concerto agora nun venres de verán, non? É iso que buscamos ao final, que é buscar esa refrescancia, buscar o que significa os espumosos en verán, non? Estar con amigos, pasalo ben, un ambiente moito máis de bailoteo, máis de festa, máis informal, máis solto, e iso pois o seránse un poquinho o obxectivo sempre a través de Alma Atlántica. Bueno, xa se celebraron neste caso 2 datas, temos aínda opcións porque hai 3 no mes de agosto. Ademais, creo que o tema cambiou con respecto ao ano pasado porque, se non me equivoco, ata o ano pasado eran concertos sorpresa, neste caso xa os tedes publicados, sí, non? imos un pouco evolucionando o modelo neste ano, porque a xente moitas veces chamábanos cal vai ser o grupo, tal, será un poquinho de incertidumbre. Quería saber, quería ir o máis interesado, organizarse. Entón, publicamos desde o principio o programa nas nosas redes sociais de Alma Atlántica e puxemos a venta online entradas para cada evento. Cando se esgotan, que penso que están todas esgotadas, agora me lembrose había unha que estaba a punto de esgotarse, deixamos aún así 50 entradas que están á venda na bodega
ese mismo día do concerto a partir das 5 da tarde. Pois, se te parece, repasamos non eses distintos concertos que temos aínda en axenda. Imos ao 1 de agosto, Miguel Sueiras, logo o 8 Los Gin Tonis, pechando este ciclo o 15 de agosto, Bafana Bafana, non é así? Exacto, exactamente, ese é o programa dos que quedan. E neste caso, pois, con todo prácticamente esgotado, temos que marchar ata ali, non hai problema ningún, marchamos ata ali e intentamos pois conseguir nese caso esas entradas ali, non? Desas 50... Exacto, hai 50 entradas que habilitamos sempre a partir das 5 na propia bodega. Lembra que son 10 euros e que tamén dá un dereito a unha consumición de Alma Atlántica. E te preguntaron a consumición e tamén algún petisco para aproveitar un poquinho. Ademais temos unha pequena carta de petiscos que poden despois pedirles. Bueno, por certo, agora que falamos de Alma Atlántica, quería che preguntar tamén pola presenza de precisamente Alma Atlántica en distintos festivais, tamén por exemplo aquí na nosa contorna, outro día sen ir máis lonxe no Atlantic Fest en Vila García, festival do que falábamos aí un intra aquí no programa, e tamén moi presente non apoiando eses festivais, moi presente non Alma Atlántica neses festivais, porque tamén é un momento, como dicías ti antes, non, desenfadado de música para gozar tamén un festival de Alma Atlántica, sí, non? Efectivamente, mira, foi unha aposta que iniciamos hai 3 anos, un poquinho a modo de proba de ver como o público dos festivais recibía Alma Atlántica, e foi tal a demanda e a sorpresa favorable para nós que temos xa desenvolvido un programa de presencia nos festivais, principais festivais de Galicia. Temos estado no Son do Camiño, no Por América, no Atlantic somos patrocinadores desde hai varios anos, imos estar no Caudal Fest e nos Revenidas tamén. Cada ano quedasenos máis pequeno o stand. Tentamos tamén xerar unha experiencia un poquinho distinta, non só unha barra para pedir Alma Atlántica, senón ter unha zona de chill out, o que nos chamamos unha zona VIP fora da zona VIP, para que a xente poda estar cómodamente entre concerto e concerto ou simplemente descansando e disfrutando da Alma Atlántica. E buscamos ao final pois ese público que busca outros sabores, unha refrescancia entendida de outra maneira, que o mellor non é tan fan da cervexa, que é o que máis se consume nos festivais, está sendo unha auténtica locura. Eu dende logo teño claro que entre unha cervexa, con todo cariño a cervexeiros e cervexeiras do mundo, pero tendo entre unha cervexa e unha copiña de Alma Atlántica, eu creo que quedaría nun festival con esa copa de Alma Atlántica. Estamos rematando xa a entrevista, pero non quería marchar sen preguntarche tamén por ese Marieta Sin, que é o primeiro viño galego desalcoholizado que provén de uva de Albariño, ademais un viño que está dando tamén moitas alegrías en Martín Codas, non? Pois moitísimas, porque é un proxecto que lanzamos hai un ano, é a nosa, unha das nosas apostas por achegarnos ás novas tendencias e aos novos consumidores. Cada vez hai máis xente que non é que se xa abstemia, sino que moitas veces pois consume sen alcohol porque pois ten que conducir, non é o día, etcétera, etcétera, pero que tampouco quere sentirse desprazado do grupo tendo que consumir outro tipo de bebidas, renunciar un pouco á sensación de estar integrada no grupo que si consume, non? Entón lanzamos o Marieta Sin Alcohol, xa digo, foi o ano pasado en agosto, a nosa maior alegría foi que foi recoñecido como o mellor vino branco sen alcohol internacional por la London Wine, que é como decir que é o mellor vino blanco sen alcohol do mundo. A partir de aí ten sido un éxito tremendo, tiñamos planificado embotellado e temos que adelantalo 3 meses porque está sendo un éxito a nivel de vendas e acollida, e sobre todo que está a xerar moitísima curiosidade e como moitísimos consumidores están achegándose, e o que máis nos gusta é que a xente di que o mellor vino branco sin alcohol que teñen probado. Entón, pois esa é agora a nosa responsabilidade, darlle continuidade a ser o mellor viño branco sen alcohol. Pois maravilloso ese viño branco sen alcohol, ese Marieta Sin, como maravilloso tamén este, que é o clásico de toda a vida de Martín Codas que temos aquí, co que imos brindar Jorge de Contadiño, pero antes temos que ir despedindo este Verán, este programa de hoxe. Ímoslo facer precisamente con música que nos propoñen nos xoves de Kodak. Xo comentábamos antes, Anxo Araujo, que vai estar o 14 de agosto compartindo escenario con La Bien Querida, pechando precisamente ese ciclo dos xoves de Kodas. Jorge, como sempre, foi un placer recibirte aquí no programa no Verán. Brindamos precisamente con esta maravilla que temos aquí, estas dúas copas de Martín Codas. Graciñas. Salud.
Xa sei que sería imposible manterse nas túas ramas de cristal por sempre. Xa sei que o ciclo da vida, que por moito que brille unha estrela ao final terminará por se apagar. Tal vez os días felices son os que estamos agora a contemplar con ollos fundidos. Tal vez sí que exista infinito, e por iso xa non está astral a ventar pola que cheve sempre e a primavera florece. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.